Boas tardes, de novo, compañeiras e compañeiros deste 8º Congreso. Boas tardes tamén quero daros expresamente á nova Dirección Nacional eleita neste Congreso e tamén aos compañeiros e compañeiras da Executiva. Quero, antes de nada, tamén darvos as boas tardes e, ademais, aproveitar aquí para agradecervos expresamente aos traballadores e traballadoras do Sindicato Labreo Galego que sempre estades en todo, pendentes de que todo funcione, e por iso é polo que vos quero dar as gracias en nome da organización polo vosso traballo e pola vosa entrega tamén. Gracias, como non, ás labregas e labregos afiliadas do sindicato que hoxe tamén puxéchedes os produtos para esta comida que tivemos en conxunto e para tamén demostrarnos unha vez máis que podemos e debemos seguir contribuindo con experiencias reais a que outro modelo de alimentación é posible e non só é posible, sino que é absolutamente necesario e, ademais, é ben rico, verdad? E, por suposto, boas tardes ás persoas a título individual que estades aquí e ás organizacións convidadas e amigas que hoxe nos acompañades e que no día a día, ombreiro con ombreiro, mantemos loitas comuns que nos unen e propostas para avanzar nesa soberanía alimentaria que reclamamos en un mundo mellor ao servicio das persoas e non do capital. Quero tamén desde aquí darvos as boas tardes á delegación que hoxe nos acompañades da COA e tamén a Juanjo de Asturias, que non o lemos antes, pero que tamén aquí está. E que asistides, ademais, a este momento, seguramente tamén histórico na nosa organización, na que acabamos de aprobar a decisión que xa conocedes neste Congreso de integrarnos como membros de pleno dereito da Coordinadora de Organizacións Agrarias e Gandeiras do Estado, se así tamén o tedes saber, claro. E, ademais, porque pensamos que no marco do Estado é fundamental tamén reforzarnos mutuamente e, polo tanto, seguiremos codo con codo no que xa viñamos colaborando. No Sindicato Labreo Galego nunca entendimos que a produción de alimentos era unha cuestión meramente corporativa. Nunca entendimos que era unha cuestión meramente profesional, porque sempre defendimos que a alimentación non é un negocio, que a alimentación é un dereito. O dereito a comer alimentos que nos nutran e que non nos enfermen, o dereito a comer a diario e a pagar un prezo xusto pola comida, mas tamén debería ser un dereito como pobo. Poder decidir quen queremos que nos produza eses alimentos, onde queremos que se produzan e como queremos tamén que se produzan. E aí onde nós, os labregos e labregas do Sindicato Labreo Galego, entendemos e propoñemos a soberanía alimentaria como garantía de futuro, pero non só de futuro noso como produtores e produtoras, sino do futuro dos povos e das persoas. E é tamén nesa proposta na que sabemos que unha parte moi importante, cada vez máis, da sociedade está de acordo con nós, está de acordo coas apostas que hoxe, neste mesmo 8º Congreso do Sindicato Labreo Galego, acabamos de aprobar.
Fixadevos, decidimos hoxe 3 eixos fundamentais de reivindicacións e de propostas. No primeiro eixe, a loita polos recursos productivos para a alimentación. A loita pola auga, pola terra e polas sementes que nos están expoliando paseniñamente. Sen presa pero sin pausa. Con leis clarísimas como a que xa nomeábamos pola mañán, a Lei de Augas de Galiza, para facer outro negocio máis mundial de unha necesidade básica, dun dereito básico como é a auga, como é beber. Con leis como a legislación de sementes, que se apropia legalmente de todo o patrimonio da humanidade e meténdonos cada día máis a dependencia dos organismos xenéticamente modificados nas nosas explotacións, nos nosos platos e nas nosas vidas, tamén nas nosas vidas, nos nosos corpos. Ou como a Lei de Mobilidade de Terras para que as empresas entren a saco nas terras abandonadas e non, precisamente, fagamos uso delas os labregos e labregas para produciremos alimentos. Ou como a Lei de Montes de plena actualidade que pretende convertir as nosas leiras, sí, as nosas leiras, non os montes só, as nosas leiras, as veigas, en pasto da industria do lume e en pasto das industrias da produción enerxética. As nosas leiras para producir enerxía e non alimentos. Iso é o que se está trazando en esta Lei de Montes. E, ademais, de paso, se está avanzando de cara a que eses espacios que son os montes veciñais de man común, xestionados pola veciñanza, históricamente, pasen a ser, nunha lei posible de montes veciñais, xestionados tamén polas multinacionais. Ou como permitir, con outro exemplo máis, que se boten lodos industriais das depuradoras, das cidades, dos polígonos, nas nosas leiras para producir alimentos e, ademais, se nos queira vender, que iso é un abono e que, por tanto, temos que dar gracias. Isto acaba tamén de ser aprobado no noso país. E non vou estenderme porque xa foi eixo de debate tamén nas propostas que neste congreso, pero agora mismo a recordaba o compañeiro da COA, tamén a proposta recente de modificación da PAC, da política agraria común, da política europea que se mete nas nosas vidas, en cada unha das nosas casas, e que mesmo considera, se non o atallamos, a terra agraria para a produción de agromasa e para a produción de agrocombustibles, tamén na PAC, en vez de protexera precisamente para producir alimentos. Un segundo eixo de traballo e de loitas que hoxe tamén aprobamos é a loita polos prezos. No canto de termos esmolas, dixémolo sempre, nós non queremos prezos a cambio, non queremos axudas, non queremos esmolas a cambio de non ter prezos. Polos prezos que deberían pagar o noso traballo, polos prezos aos que temos dereito. Dereito porque, ademais, non só producimos algo básico para a sociedade, sino que tamén, ademais, mantemos un medio rural con vida, con lingua, con cultura, con paisaxe, con auga, salubre, con tantas cousas. Alimentos. Alimentos que producimos que non son coches, nin tornillos, nin calquera produto industrial. Producimos algo básico para calquera persoa e para calquera povo. E que, ademais, fixáronos, que curioso, sempre defendemos, e así seguimos apostando hoxe, porque eses prezos sexan, ademais, negociados de xeito transparente, porque sexan negociados colectivamente, de maneira universal para todos e cada unha das persoas que nos dedicamos á produción de alimentos, e non sexan negociados en chiringuitos, como as organizacións de produtores que nos están propoñendo. E é por eso tamén, polo que sabedes perfectamente a xente do Sindicato Labrego Galego, polo que nos lanzamos
a pedirvos tamén que temos que estar presentes e, por lo tanto, temos que nós tamén constituir esas organizacións de produtores para, cando menos, seguir a denunciar que os precios son algo básico para poderemos vivir e que, ademais, teñen que ser negociados colectivamente, universalmente e de xeito que teñamos os costes de produción e o noso traballo. A regulación dos mercados e das masas comerciais, coas que tamén comentaba agora o compañeiro da COA, coas que campean as multinacionais da distribución e as industrias, é imprescindible tamén se queremos ter precios. O control da produción para que teñamos un mercado europeo leite, viño, patatas, carne, hortalizas, todo tipo de alimentos producidos para o consumo da poboación e non para a especulación nos mercados bursátiles. Supoño que xa o sabemos todos e todas estas alturas. Os alimentos en este momento están especulando nas bolsas e, polo tanto, para que teñamos precios xustos. Un terceiro e último eixo de traballo no que tamén estamos unidos co resto da sociedade, como non podía ser de xeito, na defensa desos servizos públicos que tamén no rural queremos ter e que, ademais, temos que dicir que teñen que ser de proximidade, porque xa está ben que cos nosos impostos se dilapide en salvar bancos, en meterlle réditos ás grandes multinacionais para que non sigan amasando, para que sigan amasando diñeiro a costa da ciudadanía. E, pola contra, se nos dice que os servizos públicos temos que pensar en apretarnos o cinto e que non podemos reclamarnos. Servizos básicos para calquera sociedade. Fixádevos tamén que curiosa a proposta de que, mentras se nos dice que os servicios públicos teñen que ser reducidos, por outro lado, se nos está tamén dicindo que cos nosos impostos se destinen para darlle diñeiro ás aseguradoras, para darlle diñeiro para que teñamos unha xubilación digna, para que teñamos unha educación para os nosos fillos e fillas, para que teñamos dereito hasta a saúde, verdad, o máis básico, ou mesmo para cuestións directamente relacionadas ca sanidade, por exemplo, das nosas explotacións. Eso sí, privatizando todo, facendo de todo un negocio, do máis básico. E xa para que non nos sepamos, até co diñeiro público están intentando darlle ás multinacionais tamén aseguradoras para que aseguremos a nosa renta, para que en vez de os gobernos gobernar para que teñamos precio, nos garanticen as aseguradoras privadas co seu lucro que teñamos ese precio. Pagamos os impostos e, ademais, pagámoslle ás aseguradoras en vez de termos quen nos garantice eses precios. Entón, a pregunta lógica é para que queremos entón gobernos. Nestes tres eixos de loitas que hoxe acordamos neste congreso, pensamos que é fundamental e decisiva neste momento, ademais da historia, a alianza sen ningún tipo de titubeos da sociedade, das persoas do común, das labregas, das mariñeiras, das obreiras, das traballadoras, mas tamén das persoas que non teñen ni siquiera traballo, da mocedade, das persoas maiores. E por iso tamén aquí hoxe acordamos intensificar o noso traballo dentro e fora do Sindicato Obrero Galego. E por iso para nós é fundamental que esteades hoxe aquí, todos e todas vós, e tamén algúns que non puideron. Mirade, como exemplo e remato do que quero transmitirvos nesta clausura, quero poñervos o exemplo da loita pola auga, que esta mañá falábamos dela, da auga como dereito. Vai haber próximamente, en marzo do ano que ven, un foro mundial en Marsella, no que seguramente deberemos plantexarnos todos e todas as aquí presentes e tamén as que están aí fora, deberíamos plantexarnos, teremos esa forza común, teremos ese frente de loita común
para que, por exemplo, un dereito básico como a auga non te lo privaticen no mundo inteiro, non faga un proxecto de negocio no mundo inteiro e, polo tanto, ali teremos que ter a nosa voz. Coa forza dos povos, do noso povo, da nosa xente e de outros povos, é coa que temos que ir tirando, é coa que temos que reforzarnos. Os gobernos teñen que enterarse de vez de que somos todo un pobo de indignados e indignadas e que a democracia real non é iremos a votar o próximo día 20 e despois que fagan o que lles pede. Con nós se están atopando. Mirade, a loita colectiva organizada contra o sistema están intentando criminalizar. Saben perfectamente os poderosos que estamos tocándolle nas bases do seu sistema, porque na sociedade cada vez somos máis as persoas que non comulgamos con que vivimos no mellor dos mundos posibles e con que non poden dictar estados de alarma, por exemplo, para pararnos nas nosas reivindicacións. Porque a forza do sentido común é a forza que nos asiste. Porque cando loitemos en todo este período que se nos abre por esa política agraria común que asegure o noso dereito ao traballo e o de miles de familias, que asegure o dereito á soberanía alimentaria dos povos, sabemos, desde o Sindicato Agrario Galego, que estaremos con todos e con todas, con cada unha das organizacións que estades hoxe aquí, e desde logo contade tamén con que estaremos o Sindicato Agrario Galego. É o chamamento que no día de hoxe, e para pechar este congreso, quero facervos en nome da nosa organización, en nome deste 8º congreso, e que é precisamente a esperanza de futuro que temos posta, porque sabemos que nos asiste a razón. A esperanza de futuro que sabemos que é unha proposta tan básica e tan sinxela como a soberanía alimentaria. Moitas gracias e queda clausurado.